A plena luz do día e sen violencia. Así foi o último roubo acontecido en Ribeira. Un delincuente habitual accedeu ao interior desta panadería de onde levou un botín de 600 euros aproveitando un descoido da propietaria. Non se trata ni moito menos dun feito illado, senón que se rexistran roubos prácticamente a diario, creando unha sensación de inseguridade entre veciños e comerciantes. Sabemos que as calles peatonales, o comercio, é onde máis ven a inseguridade que teñen porque pasean tranquilamente, entran cos comercios abertos e iso é o que realmente os que estamos traballando cara ao público non temos que estar preocupados de si nos van a entrar ou non. Sabemos que a presencia policial é moi importante, sabemos que o reivindicamos tanto a nivel de Concello como a nivel da Policía Nacional, que eso lle trasladamos, e estamos á espera de que a ver algún día pois si o cumpla, non? En ese caso, sabemos que os roubos tantos hai en este Concello como en outros concellos, sabemos que ao final a policía está cumprindo, pero tamén sabemos que Ribeira é unha ciudad grande, unha ciudad que é moi amplia e que si necesita pois desa presencia policial, non? Que si se ve a presencia da policía polas peatonales, a seguridade para os comercios é fundamental e tamén para a ciudadanía que vais a comprar, digamos, a disfrutar tamén de Ribeira, non? Sabemos que a presencia dá seguridade, e iso é o que nós reivindicamos, pedimos, e a ver se algún día pois nos fan caso, polo que se está vendo. Isto cada vez vai a peor en ese sentido, pero bueno, tamén sabemos, e volvo a dicir, que a policía, tanto a local como a nacional, están cumplindo ca súa labor, pero os recursos que teñen son os que hai, non? Neste sentido, a Asociación de Empresarios entende que é preciso incrementar a dotación de medios e de persoal da Comisaría de Ribeira, posto que o número de axentes con que conta na actualidade é insuficiente. Isto levámoslo reivindicando xa ano tras ano desde 2023. Nós xa hemos decidido xa non volver a facer máis escritos porque ao final todos os escritos quedan en nada, as cousas estánse vendo que sí que é realmente necesario, cunha gran infraestructura que ten o Corpo da Policía Nacional aquí en Ribeira, que adoten do catálogo que realmente teñen que ter e así pois poder ver como se suele pedir, como queremos ver a policía pois durante os horarios de comercio, non? Nós tamén sabemos que a policía está facendo tamén o seu traballo, sabemos que esta xente que están delinquindo, sabemos que os deteñen, pero preséntanos ao juez e deixanos en libertad. A justicia está funcionando así, pero bueno, nos agradecemos o traballo e a implicación da Policía Nacional, pero tamén queremos e seguimos reivindicando que sí fai falta máis presencia da Policía Nacional. O próximo xoves está prevista a celebración da Xunta Local de Seguridade para abordar o incremento dos roubos e buscar unha solución coordinada entre as distintas administracións e forzas de seguridade.